Y para concluir a mesa redonda, vou ceder a palabra a Xoán Doldán, que é economista, profesor de Economía Aplicada nesta universidade que hoxe nos acolle e recentemente, até hai pouco tempo, desempeñou o cargo de director do IPEA. Bueno, boas tardes xa. Primeiro dar as gracias, como non, á organización por terme convidado e poder participar hoxe aquí nestes debates que, bueno, eu creo que xa se teñen dito tantas cousas hoxe e moito mellor do que as podo dicir eu, que casi non me quedan cousas que dicir. Como tampouco temos moito tempo, vou intentar non separar demasiado das notas que trouxe. Bueno, ao longo da mañán iba escoitando e iba dicindo, bueno, isto que iba a dicir eu xa o dixeron, e isto que iba a dicir eu xa o dixeron, e tal. Pero, bueno, por sorte, agora dixeronse outras cousas e creo que vou a discrepar algo do que se dixo nesta mesa. Non se trata de que haxa debate, pois creo que está. A mí me pasou un pouco mesmo cando o do título, política económica máis alá da crise, entonces non sabía moi ben se falar do que debíamos facer unha vez que pase a crise, se simplemente se trataba de erguer un pouco a vista e ver máis alá dese muro que temos que é o da crise. Entón, bueno, ocurrióseme plantear varias cuestións, non vou descubrir a pólvora lóxicamente. Entón, bueno, primeiro, algo do que xa se ten falado moito, non só hoxe aquí, senón nos últimos tempos, de que crise ou crise estamos a falar. E, como digo, non vou dicir nada novo. Na miña perspectiva, estamos diante de varias crises. Unha crise ambiental, social, política, institucional, demográfica, e que en grande medida teñen raíces comuns. Que é un determinado modo de entender o mundo, de organizar a vida, a economía, de concebir as relacións económicas e sociais, e que, sen máis matices polo de agora, poderíamos chamar capitalismo, ou, se queremos, capitalismo monopolista de base mundial, ou incluso, se queremos, para matizar un poquinho máis no tempo, o que se deben chamar neoliberalismo, sobre todo pelas políticas realizadas por los anos 70. As desigualdades sociais, étnicas, sexuais, etc., non as diferenzas, son construídas e aproveitadas en favor desta concepción do mundo. Creo que son consustanciais a dita concepción, e precisamente creo que aí radica, entre outras cousas, en esas diferenzas, pero tamén esas raíces comuns en toda esta crise, pois o feito de que nos atopemos que hoxe a nivel mundial conversa en movimentos sociais dispares nesa corrente que se dá en chamar antermundista, e eu creo que iso pode servir como referencia para algunhas das respostas que deberíamos dar ao que está sucedendo. E como se resposta a esta crise múltiple? Pois eu creo que hai que responder tamén de múltiples formas. Non temos unha soa resposta, pero creo que non deberíamos perder de vista as raíces comuns que asumen. Eu creo que se ficamos na superficie dos acontecementos podemos aliviar momentaneamente certos efectos críticos, pero non vamos a erradicar o mal que se acha moito máis abaixo ou máis adentro. Por lo tanto, desde a miña perspectiva, as solucións pasan por ir construindo un modelo radicalmente diferente ao actual. E, por lo tanto, non capitalista, non productivista, non consumista, non imperialista, non sexista, non racista, en estes momentos, ademais, que hai tanto racismo latente e non latente, non de estrutura do ambiente, etc. Pero isto, lógicamente, non é nin doado, nin rápido, non é o que podemos facer nun día para outro. E mesmo cando se melle que esta crise supón un derrubamento do mundo que levamos coñecido, pois hai xa fortes resistencias a mudar coas dinámicas sociais e económicas do pasado. A veces as resistencias están nos mesmos, non só no inimigo ese común. E, bueno, a veces esa resistencia se baixo a desculpa que o veleno que nos mata é o que nos vai a curar, e, por tanto, temos que seguir con él. Que política ou políticas económicas son necesarias? Bueno, pois desde logo terán que ser políticas económicas moi diferentes ás actuais. Eu creo que é necesario mudar o marco institucional e a forma de ver as cousas. O Sanllós, no seu último libro, falando da crise, propón ou fala de mudar o esquema de ver o mundo, bueno, collendo de algún xeito algo que xa tiña dito
tamén pasa nos seus principios de bioeconomía. É dicir, hai que deixar de poñer diante de todo o ámbito financeiro, que ao final é o que marca como funciona a economía, que é o que marca finalmente como se organiza a sociedade e o que determina, despois, entre outras cousas, esas agresións ambientais das que falaban na mesa anterior. E, precisamente, poñer a natureza, a biosfera, en primeiro lugar e tratar sobre iso de ir vendo como organizamos todo o demais. Coñecemos xa moitas cousas sobre as leis da natureza, pero tamén sobre os seus límites. Por tanto, sobre iso poderíamos organizarnos socialmente e poderíamos dotarnos de normas económicas. Ao fin e ao cabo, as leis económicas, incluídas as leis do mercado, son leis sociais. Por tanto, son un constructo social, non é algo que nos cae do ceo e que teníamos que soportar necesariamente. Tamén podemos organizar o mercado. Non é fácil, agora está organizado un determinado xeito, e iso non é fácil de mudar. Temos que dar, por esta situación na que nos atopamos, respostas rápidas a problemas complexos, pero que son urgentes. E isto, eu creo que significa certa improvisación. Eu creo que nos vamos a ver obrigados a improvisar, pero non creo que isto debería deixar de lado que sigamos mantendo algo que tamén, que nos di tamén o ecologismo, que é o principio de precaución. Sí, improvisar, pero con precaución. É dicir, debemos ter ese principio de precaución como o eixo vertebral. Cometeremos erros, habrá que cometerlos pola urgencia dos acontecementos, pero que non sexa pola falta de precaución. Deste modo, os erros eu creo que poderán tamén ser corrixidos con maior rapidez. E cales son os retos principais? Bueno, eu considero que aqueles que teñen que ver coa propia supervivencia como seres humanos e a cobertura das necesidades básicas, comenzando pola alimentación, a enerxía exosomática, a mobilidade, etc. Estamos nun escenario, xa se falou aquí tamén, de grave agresión ao ambiente, de problemas ambientais globais como poden ser o cambio climático, a perda de biodiversidade, a polución por todo tipo de agentes químicos, a dependencia alimentaria global de grandes complexos industriais químico-farmacéuticos, a dependencia enerxética de recursos fósiles como petróleo ou carbón, que están en situación de feitos de extracción cada vez máis inminentes, en la que nos negamos a velo, a carestía de certos minerais estratégicos que xa se está a manifestar. E desto todo derivan consecuencias, como pode ser a inseguridade alimentaria, o desabastecemento enerxético de familias e empresas, o colapso que se pode chegar a dar dos sistemas de producción e transporte, o cambio nas relacións internacionais, o desemprego, o empobrecemento generalizado, o conflicto entre países, etc. Vou a utilizar unha analoxía, eu traballo en temas de economía ecolóxica e eu creo que na natureza a veces podemos atopar símiles que nos poden servir tamén para entender como deberíamos facer as cousas. A nosa sociedade caracterízase por unha grande complexidade de elementos e relacións de interdependencia e ainda que somos unha especie peculiar, non deixamos de ter comportamentos semellantes aos outras especies. De alguma forma poderíamos falar dos nosos ecosistemas humanos de forma, como digo, semellante aos outros ecosistemas. Se ven, en outros ecosistemas non houve ninguna especie que tivese o dominio planetario o predominio planetario que ten a nosa. Si a nivel local, que de feito foron considerados unha praga, eu creo que neste momento casi se nos podría considerar como unha praga pola forma en como nos estamos a comportar. Pero igual que noutras comunidades ecolóxicas, as perturbacións no sistema poden ter efectos tan devastadores, como pode ocurrir agora coa crise, que agochen a fonte principal da perturbación. Eu creo que a veces nos esquecemos precisamente de esas raíces. Algúns aspectos xa os sinalé, como os efectos non son sempre lineais, pois perdemos a conciencia de onde está a raíz da perturbación. E eu creo que necesitamos facer emerxer de vez en cando todos esos fenómenos. Por todo isto, creo que é extremadamente urxente, en algúns casos incluso mellor xa é tarde, dar xa respostas locais, rupturistas, con esa dinámica, sen agardar que se teña que dar unha confluencia mundial ou unha resposta global ou unha cousa polo estilo.
E a ruptura creo que debe ser da forma de proveernos de alimentos, de proveernos de enerxía, de organizar a produción, de construir as casas, de ordenar o territorio, como se falaba antes, de consumir, de transportarnos, de relacionarnos socialmente. Entender a política económica como a preparación do edificio institucional, que eu creo que se apuntaba aquí antes, económico, a meu entender, é errar no diagnóstico. Non ver que os problemas están nos acimbres e non nas fendas das paredes e é demorar o problema e agravar as consecuencias finais. Parafraseando, se me permite, a un autor xa bastante antigo, Tito Livio, non podemos permitirnos nin os vicios que nos trouxeron esta crise nin os remedios que se queren aplicar para curar esa crise. Creo que non nos lo podemos permitir. E, sí, xa remato agora. Neste caso, máis alá da crise, o que teríamos unha crise máis grande. E simplemente para e remato en nada, creo que cousas que deberíamos facer é, e aí están os planteamentos sobre o decrecemento. Eu non sei se hai que falar exactamente de crecemento ou da forma en como se fala de crecemento, pero sí creo que temos que falar de reducir, por lo menos, a velocidade, de reducir o noso mundo, sobre todo, tamén tomando o título dun libro de recente publicación, pois un mundo que se vai a facer máis pequeno, que tenemos que utilizando en outro símil, cambiar de dieta, ¿no? Es decir, pasar a ter un metabolismo social diferente. Temos que relocalizar, temos que re-ruralizar, e eu aí casi tomaría o que dixo antes Isabel Vilalba na súa integridade, e creo que volver ao rural significa non só recuperar o hábitat rural, sino as formas de vida, de produción, de organización. Non quer dicir o que xa houbo atrás, porque iso é irrecuperable. Desde agora temos que reconstruir iso, pero temos que pensar en quizás unha sociedade máis rural e máis descentralizada. E creo que temos que recuperar a democracia. Unha democracia da que falamos moito, pero que se lle teme moito. Se lle teme nas organizacións e se lle teme na vida local, na vida nacional, na vida nos organismos internacionais xa non existe, no Fondo Monetario Internacional, Banco Mundial, da Organización Mundial do Comercio, xa claramente non o son, e, bueno, incluso, creo que na Unión Europea hai moito que rañar. E creo que tamén temos que eliminar un certo colonialismo simbólico de que fala Sergio Latouche, incluso con certas palabras, digo, con certos termos. E isto, bueno, un pouco en referencia á mesa anterior, se falaba dese movimento sostible. Por desgracia, os que nos movemos, traballamos en temas de, por exemplo, de economía ecolóxica, xa o tema da sostenibilidade cada vez é máis resbaladizo. O do desenvolvemento sostible xa é un debate que xa temos superado hai tempo. E eu creo que hai certo optimismo porque, pese a todo, eso que tamén ven da ecoloxía, que é a resiliencia, permítenos ter certa esperanza. Nesta situación e con todo o dominio do capitalismo, hai moitas sociedades que conseguiron perdurar e que son resistentes a situacións, ás veces, dun acoso total. E eu creo que, precisamente, en pequenas comunidades podemos atopar respostas moi imaginativas e, desde logo, moi resistentes a todo o que está sucedendo. E deberíamos mirar para aí, por exemplo, incluso en lugares como Argentina, que xa sufriron no seu momento un colapso, unha sociedade tremendamente urbanizada e que souberon construir redes sociais que non solucionaron os seus problemas, pero que desde logo permitiron que sobrevivira moita xente. E eu creo que de eso deberíamos aprender. Nada, gracias. Unos últimos comentarios. Primero, agradecerles